pois hai tamén un momento que foi cando o golpe do 23F, cando o 23F colleunos a todos bastante por sorpresa, non? En Lugo xa houbera así unhas cuantos rifirrafes, cando estábamos poñendo carteles, aparecían unhas de Fuerza Nueva, combates e demás, algo así xa había uns movimientos, pero nunca pensamos que iba a pasar o que pasou. Había unha asamblea da NPG naquel momento, todo o mundo levantouse e empezou cada un a irse por onde puido. Entón eu lembrei que pasaba cos ficheiros, porque empezouse a decir que se había unha lista de xente xa para ser represaliada e demás. Eu acordeime dos ficheiros das Comisións Labregas, entón eu tiña a chave do local, fumo ao local cun amigo que tiña uns 600, recollimos os ficheiros, metímolos nos 600, pero despois dixemos, e agora que facemos? A onde vamos nos ficheiros, non? E, bueno, anduvemos dar voltas realmente por Lugo, sin saber moi ben onde deixar o coche nin que facer, hasta que aí, cerca das 2 da mañá ou así, pois aparcamos ali no centro e fomos a un tugurio que había que non sabíamos que estaba aberto, e cando chegamos xa nos levamos a sorpresa que xa salira o rei, xa parece que a cousa estaba un pouco máis calmada, non? Pero, bueno, naquel momento nos pareceu que era un acto que había que facer, intentar, polo menos, que se as cousas se iban a peor, que os nomes da xente que ata daquela estuvera colaborando co sindicato non caíran en mans de quen non debían.